Moi boas, María. Hoxe, neste momento, Madalena. vasme aconsellar. Non podemos ya chamarlle clásico, pero sí podemos Pero decir casi. casi, casi polo tempo que ten, non? Non, e porque realmente convertiuse xa nunha obra, non digo de culto, pero si sí, é certo, dentro da ciencia ficción. A ver, Philip Dick publicou no 1968 Soñan os androides con ovellas eléctricas. Entón, por este título, mellor haberá xente a que Que non lle sona non lle moito, non se dá sona. conta. Pero se lle decimos que foi na que Ridley Scott se basou para gravar Blade Runner, igual xa a Xa xente, sabemos ¿verdad? de que Pois vai a sí, pois historia. eso, nos anos 80, e Ridley Scott, a partir desta obra, aínda que foi un pouco libre, si se basou nesta obra para a película de Blade Runner, non? Pois, neste Ciencia caso ficción, é ciencia totalmente ciencia ficción, ficción. sí, neste caso é Factoría K presenta o traducido galego en traducción de Fernando Moreiras. E bueno, pouco hai que comprar ou que contar desto porque xa che digo que a maior parte da xente Bueno, eu creo pero que como gústelle non. ou non a temática de ciencia ficción, eu creo que a película máis ou menos a Sí, coñece pero xa xente, decimos, non? basouse neste libro, Sí. pero non é. Bueno, non Non é exactamente. exactamente. Houbo unha guerra nuclear na Terra. E digamos que a terra quedou moi contaminada, dese po así, bueno, que non está radioactivo, vamos, que non me saía a palabra, por radioactivo. Entón, as Nacións Unidas recomendan a xente marchar da Terra, non? Outros planetas, pois un deles é Marte, por exemplo, e recomendan marchar, pero hai un grupo, agora todo o mundo ten como este po radioactivo que fixo foi prácticamente matar a todos os animais. A xente ten un animal, pero un animal androide, que están tan ben feitos que moitos non se distinguen de si Sí. son de verdade ou Animais de non. verdade ou androides. Entón, hai un grupo de androides humanoides, por decirlo de algún xeito, que como están sometidos, bueno, digamos que como forman parte das familias, pero están un pouco, non digo en esclavitude, pero sí que están sometidos aos seres humanos, non? Entón, eles escapan e fuxen para a Terra. E hai o protagonista que é o que ten que dedicarse a darlles caza. Pero é complicado, porque son tan parecidos que A ver, algunhas a quen veces mato, si dúbidas, eh? mato De feito, teñen que o. facerlle sempre un análisis despois para saber Para si saber eran de si verdade era androides ou si eran o era seres unha humanos, ficción. non? Entón, bueno, xira un pouco a eso. Pois fala de temas pois, como eses límites entre. Entre Nos, a en, ciencia sí, e entre o a avance, fantasía. efectivamente, entre o avance das ciencias e a moral, por decirlo de algún xeito, entre os límites da liberdade e non digo esclavitude, xa digo, Sí, pero bueno, pero bueno. algo aí esos límites. Pero bueno, é interesante, eu diría Sí, que eu creo que sí, que ademais seguro que a partir que non ve, si non viron a película, seguro eu creo que nos que vai facer, que nos fai, é unha obra que nos fai vai pensar moito. pensar moito Sí. hacia onde vamos, hacia onde Sí, podemos ir hacia con onde todos estos imos. avances da ciencia, cos avances tecnolóxicos, si non se encauzan Hai que dicir unha hacia o cousa, ben. porque este, creo lembrar, el escribiu no 68 e ambientábao, creo que era sobre o 1992 e en edicións posteriores sí que xa se puxo no 2021 ou 20, así, que bueno, total estamos aí, pero bueno. que estamos chegando, pero E bueno, esperemos que estos dos estos androides avances inda tarden un tarde pouco moito, e máis, sobre sí. todo que a terra non Tamén, esté tan tamén. contaminada. Pois xa saben, pasarán un anaco de tempo, ca ciencia ficción, que bom, eu aconsello porque sempre tamén fai pensar, ¿verdad, María? Pois xa saben, léanlo.